Estamos. Bueno, pues venga. Entendemos, sí. Venga. Boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comenzo ás comisións previas ao pleno de xuño, bueno, por orden que están establecido e conforme a ese orden. A primeira é a Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Recursos. Non. Transparencia. Confundime. Eu tamén confundín. Entón, esta acaba de... Vale, bueno, entonces a Comisión Informativa de cambiei o orden, Comisión Informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias, claro. Aquí está, aí tamén asuntos. Vamos a ver, conforme o orden do día establecido, o primeiro punto, como sempre, é a aprobación da acta anterior, a correspondente ao 21 de maio do 2025. Supoño que non hai alegacións e que a damos por aprobada. Sí? Vale, e no segundo punto é o cambio de data da sesión ordinaria do pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de xullo, que, bueno, xa foi falado, pero, bueno, ten a palabra Patricia Torres. Bueno, boa tarde a todos, gracias presidente. Bueno, neste caso, como xa se falou cos voceiros, coincidía o pleno do mes de xullo, día 25, que é día, neste caso, festivo, entón acordouse pasar o día 24. Como o que se había establecido é que no caso de que pasara esta circunstancia, pasaría o luns, en este caso adiantámoslo un día, pois temos que acordarlo primeiro en comisión e logo en pleno para poder leválo a cabo con ese cambio. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Bueno, isto creo que está falado, a idea un pouco era esa, pues, evitar o seu que, bueno, intentar ese cambio, non sei se hai alguna intervención ou estamos todos de acordo. Sí, vale. Vale, pues entonces queda, por unanimidade, queda aprobado o cambio para o día 24 de xullo. Sí, aí en comisión, vale. Venga. E no seguinte punto, no terceiro, a adhesión da Diputación Provincial ao CISPAC, Centro de Investigación Interuniversitaria da Paisaxe Atlánticas e Futurais. Neste caso volve ter a palabra a portavoz Patricia Torres. Ben, neste caso, bueno, pois é a intención de adherirnos dentro do que é o comité, o órgano asesor, a Diputación, pois no que é o CISPAC, que neste caso o Centro de Investigación Interuniversitaria das Paisaxes Atlánticas Culturais, no que están integrados os tres diputacións. Bueno, neste caso nomear como representante da Diputación o deputado José María Lago. Entendemos que, bueno, que sempre é interesante conformar parte deste tipo de institucións que, bueno, coas que podemos facer, bueno, pues un traballo en prol, lóxicamente, da cidadanía e, sobre todo, do tema cultural a través da paisaxe. Nada máis, gracias. Moi ben. Democracia? Non? BNG? Bueno, nós fixemos unha pequena visualización do que significaba o CISPAC, a verdade que non coñecíamos esta entidade, pero, bueno, visto que participan as tres universidades, que efectivamente trátase dun centro de estudios a prol da paisaxe e a cultura, e esa interacción ca sociedade civil, entendemos que pode resultar algo positivo para a Diputación Provincial de Ourense participar neste organismo e, polo tanto, vamos a votar favorablemente. Moi ben, moitas gracias. PSOE, Valentino. Hola, boa tarde a todas e a todos. Bueno, o noso voto tamén vai ser favorable, non deixa de ser un órgano novo que se crea desde as tres universidades galegas e que, bueno, pues que acolle aí a investigación sobre as paisaxes atlánticas culturais, económicas, históricas, etc. E, ademais, parece que inicialmente non ten ningún coste económico para a Diputación, polo tanto, pola nosa parte, pues, o voto é favorable. Moitas gracias. Bueno, buenas tardes. Non hai ninguna intervención máis, entendo, e, por lo tanto, votamos. A favor? Sí, para internacional. Isto non comporta gasto económico, o sea que non pasa nada. Vale, pois venga, unanimidade aquí. Bueno, e vamos ca seguinte punto, o punto 4, que é a moción de Democracia Orensana para a sustitución da compra de periódicos en papel por suscripcións digitais na Diputación Provincial de Ourense. Lóxicamente teñen
a palabra, nese caso, Antonio. Sí. Sí, venga. Gracias, buenas tardes. Nada, pues queremos modernizar un poco la Diputación Provincial de Ourense y creemos que una de las medidas podría ser suscribirse a un periódico digital y dejarlo de comprar en papel. Creemos que tiene, pues hay varias razones, pues una que es más sostenible, se salvan árboles, se reduce la contaminación al no usar el papel, es más cómodo y actual, accedes a las noticias al instante, desde cualquier dispositivo, con contenido multimedia y actualizado en tiempo real. Y es un ahorro económico a medio plazo, ya que se eliminan los costes de impresión y distribución. Entonces, en resumen, lo que pedimos es que se dejen de adquirir periódicos en formato físico y también proponérselo a otros ayuntamientos que consideren pues, medidas similares. Gracias. Pois, gracias. Venga. Bueno, pois nós temos aquí dúbidas, temos os nosos pros e os nosos contras. Para empezar, eu que son enxeñeiro de montes, considero que os árboles é importante cultivalos, gestionalos e que ao final, bueno, pois teñan un uso tamén, porque senón non lle sacaríamos o vendemento ao monte, non hai que facer mobiliario o que sexa necesario, é importante ter os bosques dunha forma sostible, pero en produción. Por certo, algo que lamentablemente nesta provincia pois non acontece en moitos casos, que o que vemos son carballeiras que están absolutamente abandonadas, con graves coincendios precisamente por esa proliferación de biomasas, ningún tipo de control. Pero, bueno, indo máis ao fondo do asunto, tamén é certo, e tuvemos unha oportunidade de debatilo aquí no mes anterior, o tema das tabernas dos locales, non? Como algo, unha función de cohesión social, esa parte importante. E ás veces é verdad que, sobre todo, a xente maior quere ter o xornal, quere ter o periódico, lelo, non é tan factible que accedan a medios digitais. Bueno, eu vexo perfectamente, non? Cando vou tomar un café ali os bares de Allariz, casi hai pelexas polo xornal en periódico, non sei se vostedes observan, pero bueno, están a que salta, cando un o deixa, outro xa está ali esperando para collelo, e iso é a realidade que temos, non é outra. Entón, xa digo, por unha parte, ao mellor podese minorar unha parte, e efectivamente, sobre todo, de cara a xente máis nova, pois ter unha oferta que tamén é complicado, porque ao final, claro, non podes abrirlo todo o mundo, senón os propios xornais perderían esa capacidade de ter acceso de venda de exemplares, e por outro lado, evidentemente, pois hai esa dificultade de que especialmente a xente maior, e ás veces non a tan maior, prefiere ter o xornal en papel, poder tocalo, pasalo, para diante e para atrás, e ver as novas, aínda que, como ben decía o compañeiro de Democracia Ourensana, ás veces, que a inmediatez que temos hoxe, as novas dun día para outro xa quedan descatalogadas, eso é así, non? Xa digo, vamos a facer unha versión de voto, porque non é algo que teñamos claro o camiño a tomar. Nada máis. Pois moitas gracias. Moitas gracias pola reflexión tamén, que axudan evidentemente a conformar unha opinión que non é fácil, porque ten pros e contras, evidentemente, toda. Bueno, siguiente, neste caso, PSOE, non? Boas tardes, Sí, a todos e a todos. Sí, pois como ben di o presidente e o compañeiro, é difícil tomar unha decisión, entonces vamos facer unha reserva de voto para o pleno para ver que se decide con este tema que tiene sus pros e sus contras. Pois moitas gracias. Patricia, sí. Sí. Bueno, esta é unha moción demasiado intervencionista, eu creo, porque estamos falando incluso de mudar os estilos de moitas persoas a hora de consumir prensa, non? Eu como periodista, ademais, a min isto entrame dificilmente, porque sí que é verdad que hai que intentar compatibilizar e ir cos tempos, porque efectivamente ahora as noticias son inmediatas, as redes sociales tamén fan unha función ahora mesmo de informar inmediata, pero o que dicía Bernardo é verdade, hai moitísima xente que ten a costume de ler o xornal, e ao final os nosos centros, a Diputación, os centros culturais e todos estos son espacios, e os concellos tamén, que non deixan de ter tamén as suscripcións incluso por centros de saúde, e efectivamente é certo que moita xente está esperando a ver cando acaba outro para coller o xornal, e xa se nos ligamos incluso aos bares,
eu sei de algún bar que abreu e nada máis abrir, é dicir, abrir de abrir a súa por primeira vez, estaba preguntando se tiña o xornal para ir, casi iba a ir ese día, iba a ir a desayunar e a consumir o xornal. Entón, é un tema moi complexo, efectivamente está o tema do medio ambiente, e iso tamén está aí, pero tamén hai outra cousa, que están os postos de traballo das persoas que imprimen estes xornais, e eu por eso aí chócame moito, porque é o sector do que eu proveño, hai que pensar en todo. Creo que é unha moción complexa, a verdade, ainda que aparentemente sinxela, é moi complexa a hora de tomar unha decisión, e nos próximos a reservar o voto para falalo con calma e estudialo con calma, porque nós unha cousa non quita a outra, e de feito nós consumimos tamén prensa digital e temos todos os días dossiers de prensa digitais aos que accedemos directamente para estar informados, porque efectivamente non temos todo suscripción ao xornal digital para poder consultar, porque lóxicamente de coste, pero quitar o xornal como medio físico é difícil, Eu creo tamén os xornalistas da nosa provincia tamén non lle van a gustar nada, polo menos a min non me gustaría, estuvese ahora mismo do outro lado. Nada máis e gracias. Moi ben. Toño, segunda intervención. A ver, no quiero entrar mucho porque esta moción la va a defender Rafa, pero vamos a ver, no estamos diciendo que los bares o que la gente en sus casas no pueda comprar el periódico, claro que sí, en los bares cada uno hace lo que quiere. También, prefiero, cuesta €1 un periódico, tampoco es tan caro. O sea, una persona que tenga la necesidad y quiera leerlo, que lo compre. Me estoy refiriendo a la administración pública, a la Diputación, que no adquiera tanto periódico en papel y que lo haga digital, nada más. Pero no voy a entrar, que la va a defender Rafa. Gracias. Stripper sobre argumento. Alguna intervención máis por outros grupos? Non? Renunciamos ao turno, sí? Vale, pois entonces votamos o ditamen. A favor? Me imagino, pensei que había alguna... Vale, os demais entendo que todos nos reservamos os grupos os votos, non? Sí, pues reservamos o voto. Reserva de voto. Moción de urxencia non hai. Hai algo nesta comisión? Sí. É un pequeno rogo, máis que nada porque como levamos varias sesións traendo aquí a participación en distintos órganos, xa fai 2 anos casi. Eu, non sei se o saben, pero bueno, estamos en Compostela desde Allariz, non? E falarse no seu momento a posibilidade de estudar se a Diputación había lugar ou non a participar nesa rede que de concellos, deputacións, outras administracións que promoven a compostaxe descentralizada. Entón, bueno, pues suxiro poder volver a estudalo e que se visualice desde a área de medio ambiente se ten interés ou non, porque se non ten interés, evidentemente, para que a posibilidade de partillar nesta entidade. Se fai favor, pois darnos os datos ou para que presentemos que tiño algo e pasamos. Bueno, temos lo que ver, tal, pero senón Javier sabe, vale. Sí. Vale, pois collémoslo como tal. E como é? Composta en red. Composta en red. Vale, pois xa pasamos a Javier para que nos diga. Non hai en principio non debe haber problema, vamos. Veña. Entonces, sí, pasou aí. Sí, boa tarde. No, simplemente é un rogo, porque, bueno, xa creo que xa unha outra vez o dixemos, que a veces se tende a confundir a institución, que neste caso é a Diputación de Ourense, digamos, se solapa co Partido Popular de Ourense. En este caso, volveu pasar nesta reciente concentración que hubo diante do Congreso, onde se utiliza a página web da Diputación de Ourense pois para facer o anuncio da concentración que houve e dá a entender, digamos, que a Diputación de Ourense quen participa nesa concentración. E foron alcaldes ou alcaldesas as que participaron. E utilízase da página web da Diputación. Entón, creo que esa publicación que corresponde ao Partido Popular de Ourense e non á Diputación de Ourense. Porque de isto, vamos a ver. Esa concentración foi convocada fora a FEM, non por o Partido Popular ni nada. Había alcaldes seguro do PSOE, non sei se presidente da Diputación, tanto como eso xa non nos vin presidente da Diputación. E efectivamente, nos fixemos unha reivindicación, ademais eu creo que acorde
co que aquí acordamos por unanimidade que era ter maior medio. Nos, o que fixemos basicamente foi reivindicar, sí, as cousas que aprobamos aquí, que non era outra cousa que nas reglas fiscais a inclusión dos... Non houve ninguna outra cousa a maiores, nas reglas, o sea, entonces eu creo que é unha reivindicación desta Diputación porque lle afecta efectivamente ao tema da posible modificación, se non hai a deducción por investimentos financieramente sostibles, non se va a poder fazer unha modificación hasta que pasemos dos 20 millóns de euros, teremos que ter aí guardados, e o resto das cuestións era a actualización que era moi clara, era a convocatoria da FEM, a actualización das entregas a conta e a liquidación do 23. É unha invitación, e nós recibimos, como presidente da Diputación, recibimos a invitación da FEM. Sí, pero Da FEM. vamos a ver, a invitación, bueno, xa habrá os órganos oportunos que debatirán, que a FEM, precisamente, que vai debatir, eu non teño esa información de que sea a FEM, sino que a presidenta da FEM, a que fai a convocatoria, a presidenta da FEM, sin levar con consenso no pleno e máis, é que fai a convocatoria a presidenta da FEM, non é o órgano da FEM. Entonces, máis alá que non é outra cuestión de que fai a convocatoria, que non deixa de fazer a convocatoria, porque a vicepresidenta saliu ao paso desa convocatoria, precisamente. Me refiero que era unha invitación aos alcaldes e alcaldesas e presidente da Diputacións, non? A todos. E cada un foi o que quiso, e o que non quiso foi exactamente. Pero, cando tú faz esa publicación desde a página web da Diputación, cando podes facer da página web do partido, é por que non? É por que? É dicir, non, eu creo, non, pero se non digo que non hai alcalde do PSOE, por suposto que habría alcalde do PSOE, non digo que non, pero o que me refiero é que non é a Diputación a que estaba representando na concentración, era xente que está na Diputación, diputados e alcaldes e alcaldesas que están na Diputación. Claro, por suposto. No, pero que me refiero... No, vamos a ver. A ver, aí, noutro caso, eu non teño ningún problema en mandar retirar esa publicación. Se lle molesta, mañá, agora mesmo lle digo tal, e lle teño ningún problema. Ahora, neste caso, sí que efectivamente se fixo, porque era unha reivindicación, bueno, participou algún compañero de outra forza política que estaban aquí. É dicir, que reivindicamos o que aprobamos aquí en pleno. E eu creo que a figura, neste caso, do presidente da Diputación reivindicando unha moción aprobada por unanimidade, para ter máis recursos para os concellos e para a propia Diputación, non contraveñía ese acordo, por iso se fixo, pero se hai algún problema, non temos ningún problema, digo que retiren, e non hai ningún problema. Non hai ningún, simplemente o poño manifesto eso de que unha cousa... Sí, no, ten discrepancias moi enormes sobre a convocatoria da concentración, entonces a resolverán na FEM no seu momento, indudablemente, a resolverán. Eu o que quero trasladar é que eu neste caso falei cos voceiros porque a nos cheganos a convocatoria da FEN, entendemos que é unha convocatoria da FEN na que como metemos a convocatoria e de feito eu mandeivos a convocatoria aos 3 voceiros para que virades e de feito todos me dixeste sí, sin problema, cambiamos as comisións porque ademais incluso falei co secretario e ao entender que é unha convocatoria da FEN e que neste caso estaba justificado o cambio, incluso podíamos facer o cambio das comisións sin consultarvos e ainda así falamos con Bosco, ningún puxo un problema porque entendíades que non era unha convocatoria do Partido Popular, era unha convocatoria da FEN. A convocatoria non é FEN, a convocatoria é presidente. Pero vamos a ver, en quen ten a capacidade para convocar se non o presidente dunha entidade? Vamos a ver, se pode mandar a contestación da vicepresidente, que neste caso é a Coruña, donde... Bueno, aquí entraremos en outro tipo de debates, pero era unha convocatoria da FEN e nos, cando chegamos, eu non sei se había alcalde de outros colores porque ninguén levaba etiqueta. Pero seguramente habría, porque había moitos alcaldes de moitos sitios e ademais que este é un tema de interés general, está trayendo constantemente ao pleno. O fondo da cuestión. Non pasa nada, mando retirar a publicación. Se lle molesta a alguén, mando retirar a publicación. Ahora mesmo a mando retirar. Xa está, non pasa nada. Ahora, creo que fixemos o correcto, pero de todos modos, ahora mesmo mando retirar a publicación. Teníamos que estar todos. Claro. Teníamos que estar todos porque o que traemos. Pero
Perdón. Espera. Venga, vamos a segunda comisión prevista para o día de hoxe, que é a comisión, ahora sí, informativa especial de contas facenda de recursos humanos. Desenvolvendo o orden do día previsto para hoxe, na mesma, primeiro, é como sempre a acta anterior, supoño que non hai ningún problema, queda aprobada. E no segundo punto do orde do día, a aprobación da ordenanza reguladora do obradoiro de gaitas e instrumentos tradicionais da Diputación Provincial de Ourense. Ten a palabra a vicepresidenta Marta Novo. Boa tarde a todos e a todas. Nada, isto trátase de traer a aprobación a ordenanza, unha nova ordenanza para o obradoiro de gaitas, que antes estaba dependente da Escola de Gaitas e agora pois vais a facer a parte. Entón traemos unha ordenanza que prácticamente é similar ás demais, as da escola en sí, e que incluye tamén o réxime de autoliquidación e como tratamos nas obras anteriores, a modificación das anteriores, e nada máis, vais a facer por separado e por eso se trae unha ordenanza. Se tedes cualquier duda, pois tratamos de aclarar. Moi ben, moitas gracias. Democracia Rosana? No. BNG? Dentro do bloque entendemos que é correcto esta actuación que se nos propón, por lo tanto vamos a respaldar. Moitas gracias. PSOE? Nada, tampouco. Vale, pues entonces votamos, ¿no? A favor? Os demás, se reserva de voto. Vale, os outros dos grupos PSOE de outra reserva de voto. Punto 3. Aprobación da delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de xestión, liquidación e recaudación de voluntaria executiva, revisión de actos do imposto sobre vehículos de tracción mecánica do Concello de Xunqueira de Espadañedo. Ten a palabra novamente Marta Novo. Bueno, isto nada de aceptar a delegación da recaudación do imposto de vehículos do Concello de Xunqueira de Espadañedo en base ao que temos aprobado, non? Que si delegan a recaudación conxunta, pois non hai ningún problema, en tanto en vía voluntaria como en vía executiva. Moi ben, moitas gracias. Deo? Non? BNG? Total respaldo a independencia do Concello, se queren negar, pues, votaremos favorablemente. Moi ben, gracias. PSOE? Tampouco ten nada que decir. Venga, votamos logo. A favor? Reserva de voto. Pero non respetar nin independencia. Bueno, nada. Punto 4. Aprobación do informe da Conta Xeral da Deputación Provincial de Ourense, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial de Servicio contra Incendios e solamente do Consorcio de Augas de Valdeorras correspondente ao exercicio 2024. Novamente, Marta Novo. Bueno, pois isto trátase de aprobar a conta xeral, como sabedes os que, bueno, últimamente estes días, non? Estamos en todos os concellos aprobándose, no mismo nesta deputación ou tivestes a exposición, bueno, todo o informe, a documentación completa. Bueno, como sabedes, o resultado orzamentario é positivo, son 35 millóns de euros. Temos un remanente de tesorería, ou tivemos un remanente de 91 millóns de euros que xa incorporamos na modificación de crédito que tratamos no mes de abril, non?
E, bueno, aquí a colación do que falábamos antes, pois tamén se pon de manifesto pois o problema, non, que temos na Deputación, igual que en moitos concellos, pois que tendo débeda cero, un resultado orzamentario positivo, remanente tesorería, pois incumplimos a regla de gasto, unha desas reglas tan inxustas, non, que temos e que reivindicamos que se modifique, e por eso esa manifestación de onte que sigue sin resolver, porque, bueno, onte desayunamos ca noticia do día anterior, non, da aprobación das entregas a conta e da liquidación do ano 23, pero as inversións financieramente sostibles nada se sabe de si se van a aprobar ou non, polo tanto, seguimos con problemas, co cual, obviamente, tamén se dá conta aquí dese pois plan económico financiero que houve que aprobar e que nos pode perxudicar se isto non se aproba. Así que non hai moito máis que decir. Obviamente aquí os resultados económicos son máis que positivos, pero á espera de que este goberno dunha vez pois traballe en facerlle caso e a que non necesita ahora mismo, que somos as deputacións e os concellos, poder dispoñer dos cartos que teñen aforrados para utilizalos onde sexa necesario con 20. Así que nada máis e moitas grazas. Gracias. Diego. No. Venga. Nada, nos entendemos que isto é un documento técnico, basicamente, que os servicios técnicos elaboraron e que, evidentemente, reflexa unha realidade que é ese remanente e a realidade económica da Diputación Provincial de Ourense, que pois goza de boa saúde, por decirlo así, non? Os millóns non están parte de remanente de tesouro. Por lo tanto, vamos a absternos a garda de facer unha revisión pormenorizada dos datos que se nos entregan. Perfecto, moitas gracias. Persoe. Gracias, presidente. Nos, como documento técnico que votaremos a favor, porque ao final non é máis que eso, a radiografía do que ocorre neste organismo, no que ocorreu durante o ano 2024, pero sí que hai aquí un detalliño que xa planteáramos no seu momento e agora me surge aquí e apoia máis a miña tesis, que no documento de ingresos había unha previsión inicial para o boletín oficial da provincia de 80.000 euros e o ingreso total real, o ingreso, os dereitos recoñecidos, foron 147.000. Eu plantexara nun momento dado, non sei se recordan todos vostedes, que se revisara ese asunto porque nalgún tipo de publicacións aos concellos era moi gravoso. E ao mellor, pois estamos vendo aquí que tiña algo de razón. Entonces eu creo que si se pode revisar este asunto, porque eu sei que nós, concretamente o Concello do Barco, temos pagado algunha factura de varios miles de euros. Así que pediría que se retomara ese tema se é posible. Moitas gracias. Perfecto. Non hai cousa máis. Non hai máis intervencións, logo, se non hai máis intervencións, votamos. A favor? Os demais entendo que yo e Benegas se van sumar. Gracias. Punto 5. Expediente número 6/2025 de modificación do anexo 4 da base de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Novamente, Marta. Neste punto, pois trátase de, aí tedes especificado a modificación dos conceptos de distintas subvencións nominativas que foron para concellos e entidades, e a petición dos propios concellos, pois sobre todo conceptos, son bastantes, se tedes algunha dúbida ou algunha pregunta o tratamos de resolver, e engádese tamén unha emenda que chegou, que non se deu metido do Concello de San Xoán de Río, tamén que quere modificar o seu o concepto da subvención nominativa como a tiña pedida, pois cambia, divide en dúas, pero o importe non se cambia, non vai de importes, vai solo de conceptos de distintas, de nominativas de distintos concellos e de asociacións tamén. Así que se tendes algunha dúbida de algunha concreta, pois non as vou a numerar aquí, que son un montón delas e temos todos ganas de marchar. Gracias. Democracia. No? Benega? Neste punto nos vamos a abster. Como ben saben, cando se produciu a aprobación destas modificacións de crédito, pois non as votamos a favor, nas que eran concellos, nas outras estivémonos e, lóxicamente, respetamos
que os concellos e que as asociacións fan as modificacións que estimen oportunas naqueles fondos que xa foron destinados ás mesmas, e por coherencia vamos a hacerlo, porque non podemos estar votando unha cousa nun punto e outra cousa nun outro, de acordo? Nada, moitas gracias. PSOE. Non teño intervención. Vale. Ninguna intervención máis, por lo tanto, votamos. Informamos a favor. Os demais absteñense. Ou se reservan voto, non? Vale. Moción de urgencias non hai. Moción de urgencia. E rebuso preguntas? Tampouco. Pues queda rematada a comisión. Vamos a iniciar, vamos a iniciar a terceira das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Cooperación e Infraestructuras en Medio Rural. Nela, desenvolvendo o punto previsto para no orden do día de hoxe, está, como sempre, na primeira aprobación da acta correspondente ao 21 de maio do 25. Entendo que, como sempre, non hai alegacións, ou, vamos, non nos consta, e queda aprobada. No punto segundo, expropiación forzosa para a execución das obras de mellora da rede de saneamento en Rebordechao, término municipal de Vilar de Barrio. Ten a palabra Patricia Torres. Bueno, neste caso, o que se ve na resolución é que hai, neste caso, unha alegación presentada 2 veces por a mesma persoa, enténdese que non ten, que non se pode, neste caso, ter en conta a alegación, e o que se fai é declarar que a autoridade pública, neste caso da expropiación, para proceder, lóxicamente, ao pago dos diferentes terreos que se van a expropiar e poder levar a cabo por parte do Concello de Vilar de Barrio esta obra de saneamento en Rebordechao, que non deixa de ser autonomía municipal, e unha obra ademais que está dentro do que se considera propio, unha competencia propia municipal. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Yo nada. BNG. Votaremos favorablemente polos propios motivos que xa expresou o vocero do Partido Popular. Moi ben. PSOE. Nada. Vale, pues entonces votamos. A favor. Abstención. Por reserva, vamos, de OE e PSOE. Ben. Os puntos 3, 4 e 5, se lles parece, así proponemos despois tamén, pois son, vamos a debatir o conxunto, pois son similares e logo votamos por separado. Así que no punto 3, aprobación inicial das bases reguladoras do programa de cooperación Megourense Infancia para a concesión de servicios correspondentes á atención á infancia. O punto 4,
tamén ven Ourense Infancia para a concesión de subvención de apunto da atención primaria, PAI, para o exercicio 25 e no punto 5 tamén a aprobación inicial do Ben Ourense, neste caso para persoal técnico, exercicio 25. Ten a palabra Patricia Torres. Ben, non me vou explayar agora moito para deixar pois, a materia para pleno. No primeiro, neste caso, pois, subvencionanse os concellos as actividades que fan fora do horario non lectivo e que teñen unha duración anual, programas case sempre de conciliación, madrugadores e demais. Hai un orzamento de 135.000 euros. Bueno, hai uns criterios que se establecen dependendo pois, das características dos concellos a hora de facer o reparto. No caso do seguinte punto está vinculado aos pais, inda que se inclúen os criterios de todos os concellos, si é certo que nestes momentos hai 11 pais na provincia de Ourense, pero bueno, pode ser que se desenvolva algún máis e, por tanto, pues, establecer os criterios para poder leválos a cabo. En este caso, pues, son para concellos de menos de 5.000 habitantes, o importa repartir son 115.000 euros. Neste caso tamén están, por outro lado, financiados tamén a través da Xunta de Galicia. En o último caso, que son para contratación de persoal técnico, aquí o orzamento é maior, son casi 300.000 euros. Aquí sí que vai de 5.000 a 20.000 veciños e vai por diferentes tramos. E no cadro pois, das últimas páxinas venen definidos pois, os repartos que se fan dependendo da población e, lóxicamente, das unis e das UTES, os diferentes concellos e mancomunidades, os cartos que van a recibir para poder contratar ou manter o persoal que se está levando a cabo ese traballo nos diferentes servicios que xeralmente pois, son educadores sociais e que son subvencións lóxicamente pois, importantes e que axudan pois, os concellos a poder soster os servicios sociais que pois, son moi necesarios no noso concello, na nosa provincia e ademais tivéramos non hai moito unha reunión pois, cos traballadores sociais, eran subvencións que lóxicamente non se puderon incluir a principio de ano porque non estaban no orzamento, meter o cooperou, pero ahora na modificación entraron e por eso tamén se levan ahora a mitad de ano, que tamén nos preguntaban un pouco cando iban a sair e, bueno, xa sabedes que o motivo de retrasar a saída, inda que se subvencionan os costes dende inicio de ano, precisamente foi a incorporación total do cooperou no orzamento que se aprobou o ano pasado. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Vamos a turno para os demais grupos. Deo, non. Venega. Bueno, boa tarde, grazas, señor presidente, boa tarde a todas e a todos. O BNG vai ter posiblemente unha postura a favor, estudaremoslo con detenimento de aquí hasta o pleno, pero creo que hai unha cuestión de redacción, por lo menos nos PAI, cando falamos de subvencións para concellos de menos de 5.000 habitantes, logo no desenvolvemento aparecen para discernir o grado de cada concello, fálase de concellos a partir de, o sea, fálase de concellos hasta 5.000 habitantes e logo síguense facendo as seguintes distincións con máis de 5.000 habitantes. Isto non ten lugar, posto que a subvención é para concellos de 5.000 habitantes, menos de 5.000 habitantes. Considero que é un corte e pega e entonces por eso está esa diferenciación. Simplemente é un aviso, non é para decir que vamos a votar en contra, ni moito menos, sino que vamos a apoiar. Grazas, nada máis. Miramos eso está, corrígese. Eméndase. Boas tardes a todos e a todos de novo. Nos vamos facer unha reserva de voto para o pleno para dar máis información e nada máis. Vale, pues entonces non hai segundas intervencións. Votamos. Bueno, hai que votar por separado. Imagino que todos serán igual, pero vamos. A ver, el punto 3. Servicios complementarios de atención á infancia. Sí. Subvención para servicios complementarios. O punto 3, vale. A favor. Os demais reservan voto, entendemos, non? Vale. Punto 4. O tema da atención dos pais. A favor. Os demais reservan voto. E punto 5. Persoal técnico. A favor. Os demais reservan voto. Perfecto. Mocións de urxencia non hai. Rogos e preguntas. Non. Usted a rematada a cosa.
para pero a siguiente. está aí. Siguiente comisión, aquí a Comisión Informativa de Políticas Sociais e nesta temos os seguintes puntos do orden do día. Ata a sesión anterior, a correspondente ao 21 de maio do ano 25, como sempre entendo que non hai ninguna novidade, por lo tanto queda aprobada. E no punto 2, xa mocións, neste caso moción do Grupo Popular relativo ao reforzo de efectivos da Garda Civil na provincia de Ourense. Bueno, ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso xa trouxemos unha moción similar hai uns meses, pero como non nos fan caso, e nos siguen chegando as informacións de que a situación é crítica e non hai moito, pois, xoupose da detención dun grupo albano-kosovar en Barcelona que actuaba nos concellos de Avión e de Beariz, bueno, un modus operandi como increíble, non? E os efectivos nesta provincia non aumentan, todo o contrario, están conxelados, houve creación de novos departamentos e unidades e sacáronse das áreas de seguridade cidadá, os cuarteles están en cuadro, moitos deles non abren, non teñen medios, durante o apagón estuveron incomunicados, bueno, unha serie de situacións que o que denotan é que estamos nunha situación de desprotección total e que nos trasladan, lóxicamente, as asociacións pois que necesitan que cambie isto e que se reforce a vixianza nunha provincia que efectivamente en algúns concellos pois hai moita máis población e tamén necesita máis atención, pero moitos concellos neste caso non teñen tanta población e esa soidade, eso de estar sós tamén implica que moitas veces sexan un foco pois para que actúen aquelas persoas e cometan delitos, non? E os tempos de acción o non haber cuartéis con persoal o que fan é que moitas persoas que non se pode atender e chegar a eles no tempo normal e que podan pasar pois calquer tipo de situacións moi complicadas e que poñan en perigo pois a vida das persoas e o patrimonio das persoas tamén. Entón entendemos pois que non podemos mirar a outro lado, que temos que estar pois neste caso pois co corpo da Garda Civil e porque sobre todo isto é estar pois cos veciños desta provincia que están moi desprotegidos nese sentido e están preocupados porque non deixa de aumentar a delincuencia e que a veces os datos que manexan por aí algunhas estadísticas sexan un pouco bueno, contradictorios. Dende logo, as noticias son alarmantes, a veciñanza está preocupada, os cuartéis están moitos pechados, non hai personal para poder levar a cabo o traballo correctamente e necesitamos pois, que nos escoiten. Igual que co tema do financiamento local, este tamén é un tema a ter na mesa e é un tema moi preocupante porque estamos falando da seguridade da nosa veciñanza e sobre todo das persoas maiores que son os colectivos vulnerables e que teñen pois, medo e iso pois, é algo que non se pode permitir a estas alturas da vida. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Dio, non? Veña. Bueno, neste caso pouco que decir, sí que entendemos que os efectivos da Guardia Civil están en retroceso en cuanto a servicios humanos. Vamos a facer unha reserva de voto, entre outras cousas, porque, bueno, o da munición tampouco nos resulta agradable, por decirlo de alguna maneira suave. Vale, e logo por aí, por o medio da exposición de motivos, pois, bueno, hai algunhas cousas que nos chaman a atención, o Servicio Fiscal de Fronteiras, que, como xa pensamos que non é tampouco tan importante, pero sí que estamos de acordo que hai poucos guardias civiles, que a reducción de efectivos da Guardia Civil cada vez é maior e que están desenrolando funcións dentro de algúns concellos que se poden asimilar ás da Policía Local e a mellor hai que mudar esa función e que os concellos podan dotarse de corpos correspondentes aos concellos e non utilizar a Guardia Civil para esos temas que non é para o que están. Entonces, por todo eso, vamos a facer reserva de voto e deixarémoslo para o pleno. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. A ver, PSOE. Sí. Creo entenderte que dixetes ao principio que os albanos kosovares o escolleron, non? Non, creo que dixeras de tu ver.
Vale, pero colleronos. Vale. No, me refería ao que, vamos a ver, isto é unha moción que trouxestis aproximadamente fai ano e pico tamén sobre os cuarteles da Guardia Civil, similar, e demais. Nós indudablemente a debatiremos, indudablemente o tema de persoal en todas as administracións, non só na Guardia Civil, a carencia, digamos, de personal é importante en moitos temas da administración do Estado, e que vamos a dar unha volta, o vamos a debatir e vamos a fazer unha reserva de voto de cara ao pleno. Oiga, non hai máis. Entonces, vamos a debatir no pleno, pues vamos a votarlo. Por favor. Os demais, abstención ou reserva de voto para o pleno, vale. Moi ben. Vamos co punto 3, que é a moción do BNG para a recuperación da unidade de COVID persistente. Ten a palabra María. Bueno, con respecto a esta moción, decir que xa sabemos que en algún concello foi presentada e aprobada, ademais, en outros concellos non, pero bueno, traémosla a Diputación porque sí que creemos que a Diputación pode ter certa competencia e é un tema que compete a toda a provincia e por eso se trae a este pleno, a esta corporación e máis para adiante o pleno. Decir que hai unhas persoas, un grupo de persoas co que se reconoce actualmente como COVID persistente non é ningún segredo, aínda que hai certas partes ou certos facultativos que non recoñecen o COVID persistente como unha enfermedade. Decir que nos contactos que nos tuvemos e que as persoas que falamos que están avaliadas e diagnosticadas como COVID persistente, nos creemos perfectamente que eso existe e queremos, desde o noso punto de vista, creemos que esas persoas con patoloxías do máis diversa teñen que estar atendidos nunha unidade que aglomere todas esas patoloxías ou que de alguna maneira podan seguir a estos doentes, que xa digo, con unhas patoloxías difíciles, vamos a decir difíciles, para non ter que avaliar e enumerar todas aquelas patoloxías moi diversas que teñen estas persoas. Creo que é un momento apropiado para ter unha unidade que hasta ahora non existía, é certo, porque non coñecíamos a enfermedade que o virus da COVID ocasionou, unha enfermedade nova e, por tanto, unha atención nova, unha atención deficitaria, unha atención integral e ademais que abarca moitas especialidades, porque o mesmo ten trastornos fisiolóxicos, como trastornos cognitivos, como necesidade de psicólogos. Entonces, é unha parte máis desta medicina que estamos sufrindo no país, e especialmente en Ourense, onde a fuga de médicos é constante e a Seguridade Social e a Sanidade Pública, non a Seguridade Social, a Sanidade Pública non é capaz de mantelos e non é capaz de traer a ninguén que os sustitúe, sino que todo o contrario, se acaban indo para a empresa privada, neste caso, en algúns casos concertada. Lembramos que no chou de Ourense fai xa bastantes anos que cirurxía pediátrica non existe, está desviada a Vigo. Agora temos certas operacións de cirurxía que tamén se van a destinar a un centro privado en Vigo e estamos un poquinho cos brazos cruzados. Entón, a necesidade desta unidade de COVID permanente a nós, o BNG, parecenos máis que necesaria, porque a atención de doentes noutras unidades non é igual de satisfactoria nin representa a mesma seguridade para estas persoas que sufren a enfermedade, porque están atendidas de outra maneira e se van a unidades diferentes. Cada unha persona que, por exemplo, que teña un déficit cognitivo e ao mesmo tempo teña un problema fisiolóxico, vai entrar a internistas e logo, cando lle toque, ir a neuroloxía,
volverán a repetir, volverán a pasar probas e tendrán que estar nesa lista da garda que temos na provincia e que é moi da garda, por moito que agora os datos que salgan non sean así, as persoas que lle suspenden unha consulta e ya teñen que reprogramar poden tardar un mínimo de 2 anos para volver a entrar en consulta. Entonces, non deixamos caer esta xente, aproveitemos a oportunidade, enfermedade nova, queremos unha unidade nova e con verdadeiras posibilidades de ter un éxito a hora de tratar esta xente. Nada máis, seguiremos no pleno. Grazas. Democracia. No. PSOE. Sí, básicamente estamos de acordo ca moción que nos trae o SBNG. Debatiremosla máis profundamente no pleno. Este tamén xa foi o plenario de Ourense Cidades, se non me equivoco. Vamos a estar na mesma línea de intervención da mesma, pero bueno, vamos a debatir, vamos a fazer unha reserva de voto para o pleno. Moi ben. A ver, por Rosendo. Sí, gracias, presidente. Bueno, a unidade nova, María, non é, porque foi creada, se non me falla a memoria, en marzo de 2021, para unha patoloxía que daba lugar, o COVID foi do 2020, marzo, se puxeron todas as alarmas. En estes momentos, científicamente se di que non dá lugar, porque as persoas, eu digo claro e nítidamente, están atendidas. Os pacientes diagnosticados de COVID persistente están perfectamente atendidos. Outra cousa que se queira que esa unidade siga do tempo, tempore, parece moi ben, cada un pide o que queira, pero que están perfectamente atendidos, non cabe a menor dúbida. E en calquer maneira debatiremoslo do pleno e reservaremos o voto para o pleno, pero quero que quede claro, as persoas están atendidas, os pacientes. Perfecto. Alguna intervención máis? Non? Vale. Moi ben, pois votámoslo. A favor? Os demais entendo que reservamos todos o voto, non? Sí, vale. Moción de urxencia non hai. Vamos a preguntas. Tampouco. Moi ben, usted a mandar. Sí. Bueno, pois vamos ca penúltima das comisións, concretamente a Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. Conforme ao orden previsto para hoxe, temos o primeiro punto o habitual, neste caso a aprobación da acta da 21 de maio anterior. Entendo que non hai ningún problema, por lo tanto que queda aprobada. E no punto segundo, a aprobación do convenio entre a Deputación Provincial de Ourense e a Comunidade de Regantes Nova Limia para subvencionar a viabilidade financiera das actuacións inherentes ao proxecto de mellora para o aproveitamento de regadío de 42 captacións de augas subterráneas da Limia. Ten a palabra, neste caso, Rosendo. Sí.
no punto segundo, eu teño aquí Rosendo, ou é alguén distinto? O da comisión, o da... Para o aproveitamento do regadío. Sí, ben, é aprobación do convenio, bueno. E a aprobación do convenio que do seu momento, xa se chegou e xa leva un período de incubación, a verdad que bastante longo, por lo tanto hai que traerlo aquí. 4 millóns. Aportación que chegamos ca Xunta, a ver, a materializar a aportación que chegamos ca Xunta, de que había que aprobar, o sea, como saben vostedes, dentro desa obra había unha parte que era o IVA e eran todas as cuestións de carácter bueno, que intereses e demais que non tiñan capacidade os regantes que o goberno central, neste caso, que na subvención fundamental non entraba e as comunidades non tiñan esa capacidade. Entonces acordamos que durante o período de 8 anos que está previsto, pois se aporten por parte da Xunta 8 millóns de euros e por parte da Diputación 4 millóns de euros a razón de medio millón de euros cada ano. Había debatido. Habíamos debatido. Entón, bueno, pois é o convenio, nada máis, executalo, nos xa pagamos o ano anterior xa a primeira parte, que non lle falla falta, está na segunda parte, e, bueno, ia complementar eses 12 millóns, que xa digo, os 4 que lle corresponden nese acordo, que lle corresponden á Diputación de Ourense. Ben, democracia. Non. BNG. Tiña aquí 10 preguntas para facer, pero deixas para o pleno. Porque quere algún contesto ya seu? Non. Se quere contesto ya seu algún? Unha cuestión. Prácticamente. O respecto do regadío, era conveniente, non ten moito que ver co convenio, pero quedan outras comunidades de regantes constituídas pendentes de completar o regadío. Isto xa vai, este convenio fai mención a esas 4, entón era conveniente non deixar pasar moito tempo sin poñerse a traballar para completar os regadíos na comarca da Limia, non? Esas outras que están en estudo, non? Entón, bueno, pois seguramente, non sei, se ven por parte do propio grupo de goberno ben, senón, pois traeremos nós algunha iniciativa ao respecto de activar as que faltan, non? Nada máis. Sí, a ver, ata onde sei eu esa petición non me consta, eu sei que o convenio está previsto para 2.600 hectáreas, ou vamos a ver, o regadío ahora mismo vai incluir a 2.600 hectáreas e tiña unha capacidade de chegar ás 4.000, pero non había adhesións suficientes, por lo tanto, entendo que temos moito marxe neste convenio todavía, porque de 2.600 que se van a executar agora hasta 4.000, que é a posibilidade que hai bastante marxe, pero non obstante, non hai ningún problema en falar con quen sea para poder facelo. Eu xa digo que aquí unha das posibilidades que había era esa, que realmente os adheridos eran 2.600 hectáreas cando había capacidade para 4.000. Vale, siguiente, PSOE. Boas tardes a todos e a todas. Vamos a ver, inicialmente nosotros vamos a facer unha reserva de voto, pero na maioría dos puntos estamos moi de acordo, polo que eu creo que no pleno chegaremos a un acordo, porque evidentemente beneficiar o regadío e beneficiar os agricultores da Limia está dentro das nosas intenciones. Moitas gracias. Algún cousa máis? Non? Sí. No, a ver, con respecto a esta nova mancomunidade, porque este é a confluencia de o Nova Limia, non? De 4 comunidades. Entón, é onde se contemplaba a posibilidade de ampliar a máis hectáreas, que de momento se reduce eso, pero é que hai outras que son de nova constitución na que uns propietarios coinciden, outros non. Entón, esas serían as de nova adxudicación, son novos regadíos, non ten que ver con a ampliación destes posibles, non? É unha cousa que vai a parte. Entón, aí é conveniente non deixalo descuidado, porque no tema de regadíos na comarca da Limia xa imos con moito retraso con respecto a outras zonas do Estado, e activar esas outras 4 comunidades que estaban pendentes de facer. Primeiro teñen que ter a concesión do caudal, as captacións, e despois o plan concreto de regadío.
Eu desas concretamente non teño ninguna reclamación nin ningún coñecemento. Non obstante, bueno, pues, ten vostede, eu yo transmitiremos entendo que a medio rural, que por a nosa parte lidera este tema e nós estaremos por suposto dispostos a axudar as comunidades igual que estamos as que actualmente o pediron, sen ningún problema. Ben. Unha cousa máis? Non. Vale, pois votámoslo. A favor? Os demais entendo que se reservan o voto, non? Moi ben. Punto 3. Moción do Grupo Socialista para exigir solucións urxentes fronte á contaminación crónica do encoro das Conchas e garantir os dereitos fundamentais da veciñanza. Quen ten aquí por parte do Partido Socialista? Moi boas tardes novamente. Vamos a ver, é unha moción que traemos aquí para urxente frente á contaminación crónica do encoro das Conchas para garantir os dereitos fundamentais da veciñanza. Bueno, viene aí todo isto, despois no pleno discutiremos e entonces vou a ler nada máis que as propostas de acordo. En primeiro, solidarizarse institucionalmente coa demanda presentada polos veciños e veciñas e polas entidades ante o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, reconocendo o seu dereito a vivir nun entorno san e libre de contaminación. Segundo, instar a Xunta de Galicia que procede inmediatamente a declarar a Limia como zona vulnerable por nitratos, a suspender cautelarmente a autorización de novas explotacións gandeiras intensivas na comarca de Limia ata que se resolva a crisis de contaminación, a construir e pôr en funcionamento unha planta de tratamento de surros na Limia, tal e como se recolhe no PEL que a Xunta de Galicia lle encomendou á Fundación Juan de Vega no ano 2020. Tercera, instar ao Ministerio de Medio Ambiente para a Transición Ecológica a elaborar e executar un plan de emerxencias de contaminación do encoro das Conchas cun cronograma, orzamento específico e medidas de control riguroso sobre o vertido de surros e residuos agrogandeiros. Cuarta, poñer o dispor dos concellos afectados, en este caso Bande, Muiños, Lobeira, Lobios e Entrimo, o apoio técnico, xurídico e financiero da Diputación para establecer sistemas alternativos de abastecimento de agua potable, implementar medidas de protección sanitaria para os veciños e desenvolver estudios epidemiolóxicos sobre o impacto da contaminación na saúde pública. Quinta, establecer unha línea de axudas específicas da Diputación de Ourense dotada con recursos suficientes para compensar os perxuicios económicos causados pola contaminación e apoiar iniciativas de desenvolvemento rural sustentables nos concellos afectados como alternativa no modelo de ganadería intensiva actual. E sexta, trasladar estas propostas ao Parlamento de Galicia, ao Congreso dos Diputados, á Comisión Europea e todas as administracións competentes exixindo a aplicación do principio de precaución e a adopción de medidas cautelares para proteger a saúde pública, incluindo a posible declaración de zona catastrófica e a movilización de recursos extraordinarios. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Democracia. No. Venega. Bueno, imos facer, sí, a reserva de voto respecto da moción. Evidentemente é un problema de saúde pública de Órdago que xa non é novo, xa ven de tempos, non? Pero hai algunhas cuestións que nos gustaría matizar. É posible que presentemos ou que traslademos ao Grupo Socialista algunha modificación, algunha emenda, porque ao respecto das solucións que se acertaron no seu día no ano 2021 non solamente fai mención a estas cousas que nos trae aquí, sino que o plan estratégico da Limia era moito máis amplio, eran 36 medidas que incluían outro tipo de accións a maiores, non? Entón, con todo iso, nos creo que tamén lle falta unha parte a esta parte resolutiva que ten que ver ca propia empresa, non? A empresa que leva económicamente favorecéndose da explotación de ese encoro, nos pensamos que algo tamén ten que aportar, máis alá ainda encima de deixarlle de dar atención ás veciñas e veciños das comarcas de Celanova e Baixa Limia pechando a oficina de información que tiña ali. Entón trasladaremos algunha emenda e, bueno, iremos ao debate no propio pleno. Gracias. Patricia. Sí, tú, Patricia. Perdóname, estaba vendo que detuveron a máis xente do caso de Xinzo do roubo en casas. Estaba documentando para a moción e se leume un vídeo, perdón, de detención.
Nada, nos vamos a reservar o voto, porque ademais este tema vai no levar neste caso Plácido, que é alcalde dun dos concellos que nos que está este encoro e ten moitísima máis información, ademais de seguir recabando para poder contestar esta moción pois con máis exactitude. Así que reservamos o voto. Gracias. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Non? Non? Vale, entonces vamos a votar logo. A favor? Por demais grupos entendo que nos reservamos o voto, sí? Vale. Moción de urxencia non hai. Logo se preguntas. Vamos a ver, en primer lugar, xa está. En primer lugar, preguntar cando se van a limpar os contenedores da zona de Ribadavia, porque se leva, en teoría, máis dun ano sin facelo, e saber se hai algún cronograma sobre o lavado de contenedores para os concellos adheridos ao servicio de recollida de liso. Bueno, eu saiba, non sei concretamente, recabaremos información, extrañame que leve un ano, porque normalmente fanse por lo menos 2 veces ao ano. Por iso me digo que me extrañame que se leve un ano, pero bueno, eu... Si existe un cronograma. Sí, existe. Normalmente, por eso yo digo, recabamos información e ya contestamos, pero o cronograma é unha limpeza sistemática que garante por lo menos 2 veces ao ano a limpeza no rural, claro. Vale. Unha segunda cuestión, cando se aprobou que fora o dos vidrios, a recollida de vidrios, se fixo un convenio ou algo así, e creo que en aquel momento se daba como certo que a empresa que iba a coller eso iba a cambiar os contenedores de vidrio. Sabemos algo deso? Pues non sei, non me pode dicir. Vale, Recabamos eso tamén a información e contestamos. gracias. Sí. Sí. Sí, unha pregunta que xa plantexamos hai un tempo nunha comisión anterior é se o goberno municipal tiña previsto cambiar o destino desos, creo que eran 5 millóns de euros do proxecto termal do Pazo para non perdelos a outras actividades, entendemos que relacionados co tema termal, se hai unha orientación ou algún proxecto para non perder eso. Vamos a ver, non ten a facultade, xa dentro do plan termalismo de Galicia, non son diñeiro desta Diputación, é diñeiro que tiña preconcebido esta Diputación para ese proxecto, non é un diñeiro da Diputación, quero decir, estábamos falando dunha subvención que podía proceder de aí. Evidentemente, estás traballando no plan de termalismo de Galicia, nos a petición, evidentemente, ahora mismo non, o hotel termal non se vai a facer neste Pazo, eso queda ben claro, ou xa quedou claro en unha temporada, por lo menos, desde que este presidente é presidente, e a partir de aí o que facemos é que ese diñeiro que ven destinado ao termalismo revirta nos balnearios de Ourense, da provincia de Ourense, na súa maior parte, obviamente. Pero xa se está incluindo esas accións de termalismo... Esas accións están propostas, lógicamente, hai unha solicitud, hai unha liña de concurrencia, nesa liña de concurrencia, evidentemente, nesa liña de subvención de concurrencia, pois, os balnearios poden pedir, o que estamos dicindo é que o pidan, que se adjudica, na maior parte delas, os balnearios da provincia de Ourense, instalacións da capital que poden acceder a ela. Teño outra cuestión, e é que o 28 de maio, a través do boletín oficial da provincia, publicábase o período de información pública da autorización tanto administrativa como de impacto ambiental de 2 parques eólicos, a Gratina e a Gromaces, que afectan a varias concellos da provincia de Ourense. E resultaba un pouco sorprendente que, bueno, estos, en primeiro lugar, é unha desagregación de outro proxecto que xa tuvera informe desfavorable no ano 2022, que era o proxecto Aboceta, non? Pero digo que o que máis nos chama a atención é que, segundo o estudo de impacto ambiental, estas empresas promotoras anunciaban que mantiveran reunións con representantes municipais co obxectivo de asinar convenios de colaboración para destinar beneficios a proxectos locais. Bueno, non sei se estas empresas tiveron algún contacto ca Deputación Provincial ou non. Co seu presidente non.
e creo que con ningún membro de equipo, que non sei nin onde están os parques ises. Na zona do Carballiño. Desde logo, eu non tuve en entrevista, ni nadie me pediu para ningún parque eólico. A línea de evacuación, sí. Son parques eólicos, a línea de evacuación. O que lle afecta, Son concellos afectados. a línea de evacuación é a que lle afecta a esos concellos porque ben, pero bueno, é unha afectación importante, na que non hai palas, pero eles o que anuncian é que tuveron reunións, é dicir, a línea de evacuación tamén ten un impacto. A pregunta concreta é se houbera, pero se non houbo, pois non houbo contacto co... O tema da Diputación, desde logo, que a Diputación de Ourense e que o seu presidente non tuveron ninguna. A será a pregunta. Moi ben, pois queda rematado. Bueno, pois vamos ca última das comisións previstas para o día de hoxe. Neste caso, a Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Son a comisión na que, no primeiro punto, como sempre, acta anterior, 21 de maio do 25. Aprobada, entendo. Non hai asunto, moción de urxencias non hai. Erros e preguntas? Tampouco. Queda rematada logo.